Esta é a segunda edición que eu presento, a primeira foi o do ano pasado e ademais este ano sumando a Xoan Fornias, pois se cabe máis ilusión aínda para presentala. En primeiro momento pois foi unha sorpresa porque a verdade é que nunca o fixen antes e iso tamén foi un disparador de dicir, veña, por que non? Vou non facer. E a verdade é que penso que Susana estaba preparando un guión chulísimo e imos intentar facer que sea unha gala moi dinámica, moi divertida e os xoves que ven aí estaremos. Sumar a Xoan Fornias este ano á gala me parece unha auténtica sorte porque creo que Xoan representa pois moitas das cousas que temos nesta gala, non, que son os novos creadores do país, aos artistas que están traballando aquí, que tamén están traballando fora, que sinten ese compromiso co territorio e coa lingua. Creo que Xoan forma parte desa nova xeración de artistas galegos que representa moi ben o que vai estar moi presente tamén nesta gala. Temos xa un guión preparado, temos cousiñas pensadas, hoxe imos a afinalas un pouco, pero sí, é un poquinho de salto galego, sempre está ben, non? Como non saber por onde poden sair as cousas, ese efecto da sorte, non? Que é a temática, calquera cousa pode pasar, e aí que imos. É unha gala moi diversa, eu penso que a área de cultura da Deputación xa conseguiu que sexa non só un evento institucional de entrega de premios, que tamén, senón que sexa unha gala cultural que interese ao público en xeral porque é unha oportunidade de ver pois cales son as preocupacións, as creacións, os pensamentos actuais de creadores e creadoras de ámbitos moi diversos, non? Porque temos música, temos literatura, temos artes gráficas, temos premios sociais tamén, polo tanto, non é soamente un ámbito cultural o que che ten que gustar para vir, non? Senón que podes ter interese nunha diversidade cultural moi ampla que aquí seguro vas a escoitar ou coñecer algo que che interese. Como sorpresa non a podo avanzar, pero haberá sorpresas. Podeche avanzar que haberá sorpresas. Quen sabe quen pode aparecer tamén no teatro. Sabedes que estamos Xoan e eu, pero pode haber máis xente. Non dixemos que non. Pode haber máis xente que veña tamén e que aínda non desvelamos. Lóxicamente, se eu estou aquí, pode ser que apareza de pronto alguén en algún momento, que non son eu.